O Multiusos de Vilanova será o emprazamento elixido para realizar unha xornada lectiva diferente para centos de estudiantes da comarca. Dende a Mancomunidade do Salnés organizaron unha xornada de astronomía para este venres, no que os alumnos dos centros educativos da contorna poderán visitar un planetario e mesmo coñecer a un astronauta. Entonces tuvimos esa iniciativa a nivel comarcal, escogimos este sitio porque creemos, no porque yo sea de Vilanova, lo siento por los de Cambados, pero no porque sea, pues porque el espacio se presta, porque vamos a poder proyectar allí al mismo tiempo películas para los niños que están esperando porque son turnos de media hora. O planetario móvil da Ruta Quetzal achegará a todos os curiosos que se acheguen ata Vilanova a inmensidade do universo. Os cativos entrarán en quentas de 20 persoas dende as 9 da mañán. O presidente Gonzalo Durán lembrou que a asistencia a esta actividade estará rexida por orden de chegada. Mañana todo el día, si no me equivoco, y el sábado a la tarde. Tenemos que aumentar, ya hablamos con Íñigo, que está libre, gracias a Dios, a sábado a la mañana. Y veremos porque el interés de las APAs y de los colegios es brutal. Que se apunte todo el mundo, que después ya buscaremos APA por APA, o colegio por AMPA o por AMPA, o colegio por colegio, la forma de preparar otras jornadas y que todos los niños pues puedan tener acceso. Unha excelente oportunidade para introducirse na astronomía, tal e como decía o promotor de este planetario. La idea es un poco esa, acercarnos a todos los centros que hay, a la juventud y que aprendan un poco más sobre el universo, que además es una materia, como decía Gonzalo, es una materia que los chicos están estudiando en sus centros, es algo que complementa totalmente esos cursos tanto de primaria como de secundaria que ellos hablan del universo. Pues aquí nosotros vamos a navegar por el universo. Completar a formación que se imparte na escola e achegar esta ciencia aos máis cativos é a finalidade desta actividade. Sinalar tamén que o cosmonauta Mijail Korniyenko da Axencia Espacial Rusa pronunciará unha conferencia sobre a experiencia como astronauta e as súas vivencias no espazo.